Imos estando por aquí, levamos séculos aquí, neste sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo devagar, sen intención de renunciar ás madrugadas, e seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes aluadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia é esa luz que non se apaga, a luz de ser chegando a ser un camiñar de povo e fe en alborada. E arredaremos dunha vez o voso noxo, o voso fel que nos desnorta, o voso odio cara a nós, odio tamén de vos para vos, guerra de idiotas. A matria clama corazón en liberdade na razón do sufrimento. Vos reclamades per vivir no privilexio de exixir sometemento. Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer a nosa loita. Sempre volvemos renacer, sempre xurdimos outra vez tras mil derrotas. E aquí estaremos ao final, en pé de matria comunal, coa luz á porta, con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Gracias, vémonos o 25.